Normalmente, cando pensamos nunha escena do crime, pois hai unha expectativa casi biolóxica de atopar caos, non? Claro, o pánico físico, digamos. Exacto. Pensemos nisto como se fose un accidente na autoestrada. Cando hai un acto de violencia extrema, o espazo reflecte esa perda de control. Hai cosas rotas, desorde, marcas de luitas, sangue. Ese rastro de pánico do que sempre falan os forenses. Eso é, a propia física do lugar contanos a historia da brutalidade que pasou ali. É orgánico, é, terrible. Pero, de algún xeito, é o que a nosa mente agarda ver cando a natureza humana chega ao seu límite. Cando a violencia estala, o tempo acelérase e o espazo volvese imprevisible, sí. O control simplemente esváese. De feito, iso é o que calquera investigador busca primeiro, eses erros que xera o propio caos. Pero, a ver, que pasa cando ese caos simplemente non existe? Que pasa cando entramos no mundo da liturxia, do simbolismo macabro, e o que atopamos no seu lugar é un nivel de control tan absoluto que xea o sangue? Pois que as reglas do xogo cambian por completo. Totalmente. E por iso hoxe temos sobre a mesa unha inmersión profunda nos extractos do primeiro capítulo de un thriller literario increíblemente perturbador chamado A liturxia dos frío. A nosa misión hoxe é tentar descifrar un crebacabezas histórico cunha inejecución impecable. Imos a analizar unha escena do crime que literalmente desafía calquera lóxica policial convencional. Imaginemos a situación, para que nos escoita. Estamos no corazón de Galicia, donde un cadáver non só fala da morte, sino que funciona como un transmisor de mensaxes. Deixa un rastro de coordenadas xeográficas e textos do século XVIII cosidos, literalmente cosidos, a súa pel. É que non estamos ante o típico asesinato por vinganza persoal ou diñeiro. Estamos a contemplar a creación dunha instalación artística aterradora. Tal cal, unha obra de arte macabra. Pero claro, para comprender a magnitude desta peza non podemos simplemente mirar o resultado final, non si? Non, en absoluto. Temos que entender primeiro onde decidiu este artista colgar o seu lenzo, porque o espacio nunca é neutral nunha mente tan maniática. Nin moito menos. O autor deste crime non abandonou o corpo nun cañallón escuro ou o enterrou nun montellado. A escolla do escenario recae no mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil, na provincia de Ourense. Un lugar increíble, por certo. Moito. E o edificio non é un simple contedor para o corpo. Actúa como o primeiro cómplice silencioso de todo este ritual que montou. E que escenario tan abafador, situémonos visualmente no texto. Son as 6 da mañana na Ribeira Sacra, en pleno inverno. Calquera persoa que experimentase o inverno galego no interior sabe que o frío ali non é só unha baixada no termómetro. É un frío físico. Exacto, que se che mete nos osos. A descrición do capítulo fala dunha néboa que non se limita a flotar por aí. O autor usa unha expresión tremenda. Di que a néboa coloniza o espazo e que se filtra polos arcos románicos do século XII como un animal ferido. Esa personificación da néboa fainos entender a hostilidade absoluta do contorno. De feito, o inspector xefe de escena, Javier Falco, percibe esa atmosfera dunha maneira moi intensa. E Falco non é un home de moita poesía, precisamente. Para nada. Falco é un home que detesta o teatro nos crimes, pero aquí vese obligado a respirar un silencio que se describe no texto casi como mineral, un silencio construído a base de séculos de rezos, de humidade e de pedra. Poño os pelos de punta. E ese frío que mencionabas penetra directamente nas articulaciones. O texto detalla como as puntas dos dedos de Falco se volven azuladas. É un frío que parece vir das propias pedras románicas. Un recordatorio constante de que ese lugar sobreviviu a miles de invernos e que a vida humana ali é frágil. Sabes o que máis me racha a cabeza disto todo? O xoque visual, a disonancia cognitiva desa escena. A que te referes exactamente? Pois xa que temos este claustro dos bispos, que é un espacio con 800 anos de antigüidade, deseñado originalmente para o illamento e o silencio monacal, e xusto no medio desa escuridade milenaria, un contraste hiperviolento. A policía científica, claro. Exacto. A loxística da policía científica do século XXI. Luz branca, cirúrxica, potentes focos halóxenos que proxectan sombras xigantes e grotescas dos forenses contra unhas paredes cheas de mofo e tempo. Lémbrame moitísimo a imaxe dunha nave espacial hipertecnolóxica que acaba de aterrar forzosamente nunha catedral medieval. É unha analoxía perfecta. E iso xera unha pregunta clave na investigación. O de por que complicarse a vida deste xeito? Exactamente.
O asasino fixo o esfuerzo monumental de traer o corpo ata alí solamente porque un lugar sombrío que queda estéticamente ben, ou a propia arquitectura románica é indispensable para a mensaxe. Eu aposto pola segunda opción, sin dúbida. E faz ben, porque a arquitectura é o núcleo da mensaxe aquí. O románico, a diferencia do gótico, que busca a luz e a elevación cara aos ceos, é o estilo do peso, da gravidade. Muros grosos, non sei? Iso é, mumos grosos, fiestras pequenas. É unha estructura deseñada para que a fe soporte o peso abrumador da pedra. É defensivo, moi illante. Entón, ao poñer o corpo nese claustro específico, o asasino está enmarcando o seu crime dentro dunha tradición de segredos inamovibles. Reclama o peso de 800 anos de historia para darlle importancia ao que fixo. Totalmente. Non escolleu un escenario bonito, escolleu un marco conceptual que fai que a súa obra teña sentido. Pois se o escenario foi seleccionado cunha precisión tan maníaca para transmitir ese peso histórico, a peza central desa composición ten que estar á altura. E iso lévanos do frío brutal do patio ao centro exacto do claustro. Onde está a víctima? Exacto. A víctima chámase Julián Valdés. E o detalle importante aquí é quen era esta persoa en vida. Resulta que é o maior experto en simboloxía medieval de toda España. Un perfil moi específico. Moitísimo. Pero o xeito no que o atopan é o que de verdade asusta, porque non parece un cadáver despois dun asasinato violento. Como dicíamos antes, a descripción faino parecer unha estatua de cera exposta nun museo macabro. Porque a linguaxe corporal da víctima foi manipulada cun cuidado extremo, moito antes de que comezase o rigor mortis. Sí, está asentado no chan. Exacto, coa columna vertebral completamente ríxida, apoiada contra unha columna salomónica do claustro. As súas mans están apoiadas tranquilamente sobre os xeollos, coas palmas cara arriba, nunha postura completamente antinatural para alguén que acaba de morrer. Para quen nos escoite e quizáis non teña imaxe na cabeza, unha columna salomónica é esa que non é recta, sino que xira sobre si mesma en espiral, como un tirabuzón. Sí, moi típica do barroco. Exacto, un elemento moi recargado, moi dramático, que este apoiado precisamente aí, E con esas mans coas palmas cara arriba. Parece un xesto de súplica, non crees? Como se estivese pedindo perdón ou clemencia. A súplica é unha lectura moi probable, dende logo, pero tamén podería ser unha mostra de submisión absoluta. O asasino expón a Valdés non como un home que loitou pola súa vida, senón como alguén que asume o seu castigo e se rende. Iso ten sentido? E a proba indiscutible diso é a ausencia total de violencia física visible. O axente Souto, que é un dos policías novos na escena, que aínda non perdeu a capacidade de horrorizarse, queda abrallado justo por isto. Valdés leva posto un traxe de tweed impecable. Nin engurrado, nin roto. Nada. Non hai feridas defensivas, e o máis desconcertante para todos os presentes, non hai ni unha sola pinga de sangue no chan de pedra. Xa, e aquí, a ver, temos que deter o relato un segundo e falar da loxística puramente técnica, porque a mecánica deste crime vai moito, pero moito máis alá dun asasinato sofisticado. Dende logo. O texto contanos que o motivo polo cal Valdés parece de cera e non sangra é porque foi completamente baleirado mediante un proceso de embalsamamento por inmersión. Unha tolemía clínica. Unha absoluta tolemia. Os seus fluidos corporais orixinais foron extraídos na súa totalidade e sustituídos por resinas sintéticas e formaldehído, ata o punto de que na escena non cheira a morte biolóxica, cheira a químicos, a unha mestura de lavanda e alcohol. Eu quedei abraiada lendo isto, porque estamos a falar dunha obra de taxidermia humana a grande escala. Literalmente. Como é sequera posible facer isto sen deixar rastro? Quero decir, estamos a falar de drenar todo o sangue a un ser humano adulto. E o detalle que racho todos os esquemas de calquera investigación por homicidio normal. A ver, un corpo adulto alberga entre 5 e 6 litros de sangue. Drenar eso non é algo que fagas nun canellón ás presas cun coitelo. Claro, necesitas equipamento. Moito. Requiere material clínico especializado, unha bomba de inxección arterial, tubos de drenaxe e, sobre todo, coñecementos precisos de anatomía para acceder á arteria carótide ou a femoral sen esnaquizar os tecidos da víctima. Madre mía. E logo está o fluido de sustitución, claro. As resinas fan que o corpo adquira esa textura de cera e esa rigidez tan artificial. Todo este proceso complejo requiere un espacio aséptico, agua corrente abundante, xestión de residuos biolóxicos. O sexa,
que o asasino tivo que secuestrar a Valdés, leválo a un laboratorio clandestino ou a unha morgue totalmente equipada da súa propiedade, asasinalo e traballar no corpo durante horas. O quilláis días. Sen dúbida, leva moito tempo. E despois, porque iso non pareceulle suficiente, cargar cun cadáver cheo de resina que ten que pesar unha barbaridade física, atravesar a néboa galega no medio da noite, saltar os muros dun mosteiro do século XII e colocálono con absoluta precisión. E todo sen esnaquizar o traxe de Tweed nin deixar unha miserable marca de arrastre no chan, recorda. E que o nivel de recursos e audacia é impensable. Unha posta en escena tan recargada e enigmática non a pode descifrar un policía de homicidios común. Necesita un crítico de arte especializado en horrores históricos, prácticamente. E xustamente por iso, o inspector Falcó ten que chamar a doutora Elena Castro. O gran personaxe deste extracto. Sen dúbida, a entrada en escena de Elena Castro engade unha capa de profundidade fascinante á análise do crime. Non é unha patóloga tradicional desas que chegan só para mirar o fígado e ditar a hora da morte. No, ela vai moito máis alá. Castro é unha médica forense que ademais ten un doutoramento en Historia da Arte. É exactamente o tipo de intelecto avanzado que o asasino sabía que ia facer falta para descifrar a súa mensaxe. Ademais, gústame moito a súa actitude. Tras conducir no medio da noite de entre Santiago de Compostela ata Ourense, a súa reacción ao ver a escena é de todo menos habitual. Ten unha friaxe analítica casi demoledora. Moi clínica. Sí, a súa primeira avaliación en voz alta é do máis arrepiante do capítulo. Ela mira o cadáver sen sangue de Valdés, apoiado nesa columna salomónica, e di: o artista volveu a superarse. Que frase, eh? Buf, non di o asasino foi minucioso. Dalle directamente a categoría de artista. E xusto cando comeza a súa análise meticulosa, vai directa ás mans da víctima. Esas mans que estaban abertas, suplicando cara arriba. E atopa algo. O pergamiño. E aquí é onde a cronoloxía temporal de todo este misterio sofre un curtocircuito brutal. Xa o creo. Porque non é un anaco de papel calquera tratado con café para que pareza bello. No, a doutora Castro identifica inmediatamente. É un pergamiño auténtico do século XVIII, que aínda conserva restos de cera vermella. Isto indica que estivo selado oficialmente durante moito tempo. Pero, aguarda, teño que interromperte aquí porque o método de entrega dese documento é perturbador a máis non poder. O pergamiño non está simplemente pousado sobre as palmas das mans con cuidadiño. Está ancorado a carne. Cosido a pel. Exacto. O asasino empregou puntos de sutura feitos cun fío negro, moi grosso, e o texto insiste moito en que as puntadas son, cito textualmente, perfectamente matemáticas. De novo ese control absoluto e asfixiante do que falábamos ao principio. O control que substitúe ao caos. E xa recortes de revistas, letras crípticas pintadas con sangre, cousas así. Cousas baratas, sí? Claro, pero este individuo utiliza un documento original do século XVIII. Se quería emular un castigo medieval, por que usa un pergamiño do XVIII? É un erro de cálculo histórico pola súa parte. E aínda máis importante, que narices ten na súa casa documentos históricos dese calibre para usalos como se fosen folios en branco para asasinatos? Pois esa dúbida que formulas é precisamente a fenda que diferencia a este individuo de calquera outro criminal común. Estou seguro de que non hai erro ningún pola súa banda. Ti crees que é intencionado? Absolutamente. A utilización dun documento do século XVIII indica que o asasino non está simplemente recreando unha época por pura estética. Está manexando unha historia continua. É un fío narrativo que conecta o medievo, pasando polas intrigas do século XVIII, ata chegar ao pobre Valdés hoxendía. Vaya, ten sentido. E no referente ao acceso ao documento, un pergamiño original daquela época non o compras nun mercadiño de antigüedades un domingo. Provén do espolio de archivos eclesiásticos ocultos, de grandes bibliotecas nobiliarias ou vendo unha colección privada de altísimo nivel económico. Ou sexa que debuxa o perfil dun asasino con recursos ilimitados. Recursos ilimitados, formación erudita e posiblemente un acceso moi directo a esferas de poder oculto. E o texto que o asasino escribió meticulosamente sobre ese pergamiño confirma toda esa complexidade. O texto está escrito nunha variación mentiga do latín e a traducción que nos dá a doutora é tallante. O mapa trázase co calcio dos impíos,
co calcio dos impíos. É unha frase tan densa e tan fría que produce arrepíos. É brutal, sí. Que quere decir isto exactamente no contexto deste asasinato? Que é ese pergamiño? A doutora Castro non dúbida nin un segundo na súa análise. Explícalle a Falcó e o resto da policía que están ali pasmados, que están contemplando unha lauda. Unha lauda. Iso é, na liturxia e nos ritos da Idade Media, unha lauda era un documento formal, unha proclamación pública moi seria que se lía durante os ritos funerarios das persoas que foran acusadas e condenadas por alta traición. Entón, non era para honralos. Para nada. O obxectivo da lauda non era lembrar as virtudes do falecido nin chorar a súa perda, como faríamos hoxe. Era unha listaxe fría, burocrática e tallante dos seus pecados e traizóns. Líaselle o cadáver directamente como unha condena eterna. Era un mecanismo espiritual pensado para asegurarse de que a súa alma xamais atopase a paz no alén. É unha forma de prolongar a tortura moito despois da morte biolóxica. O asasino non se conformou con quitarlle a vida a Xulián Valdés, con baleiralo físicamente. Tiña que aniquilalo a nivel espiritual, usando unha ferramenta medieval implacable. Exacto. O castigo tiña que ser total. Isto revélanos que, na mente retorcida do autor, Valdés non é unha simple víctima inocente, non é un dano colateral no seu camiño. Valdés é un traidor con todas as letras. Cometeu unha ofensa que, aos ollos deste autoproclamado xuíz, merece un castigo eterno. Así o percibe el, sí. E a traxedia profunda disto é que Valdés era, ante todo, un académico, un estudioso dos símbolos e da historia en paz. O que me leva a pensar, que tipo de segredo perigoso espertou ou descubriu nas súas investigacións para merecer que o convertesen nun obxeto de cera? Pois o texto insinúa que Valdés levaba xa moito tempo investigando un concepto esotérico ou histórico prohibido coñecido como o mapa dos osos. A lauda, ese documento cosido, ofrécenos o porqué da súa morte. A condena pola suposta traición de achegarse demasiado a unha verdade que debía seguir oculta. O porqué está claro entón? Sí, pero un intelecto tan calculador como deste asasino nunca deixa unha obra rematada á metade. Proporcionou o porqué, de acordo, pero tamén quería mostrarlles con moito orgullo o cara onde. A xeometría do terror, como me gusta chamarlle. Aquí é onde o thriller mete a quinta marcha e déxanos completamente sen respiración. Porque o corpo, en sí, esa estatua de resina impecable, é literalmente un mapa físico. A marca na fronte. Exacto. A doutora Castro, que se move arredor do corpo con esa meticulosidade puramente científica, aparta suavemente un mechón de pelo canoso da testa de Valdés. E ali, xusto por riba do entrecello, atopa unha marca. E ollo con isto, non está pintada cun rotulador, non é unha tatuaxe fina, é unha queimadura. En un calquera queimadura. Letras e números que foron gravados na pel da fronte usando un ferro candente de punta moi fina. Uf. A precisión dese ferro candente marca unas coordenadas xeográficas inconfundibles. 40 grados, 35 minutos, 21 segundos norte, 4 grados, 8 minutos, 52 segundos oeste. Matemáticas puras. Exacto. Nun asesinato que está cheo de simbolismo abstracto, de reliquias e de néboa, este é o único dato obxectivo, puramente matemático, que lle regala. E o inspector Falcó, que leva años nisto, recoñece a magnitude deses números casi por instinto. Cando os forenses e os policías meten esas coordenadas nos mapas dos seus móviles, a confirmación cae como unha lousa sobre o claustro. Porque non es tan preto. Que va! Esas coordenadas non envían a policía a unha cova perdida nas montañas de Ourense, nin a un baixo comercial nos arredores de Santiago. O punto vermello no GPS sinala directamente ao Patio dos Reis no mosteiro de San Lorenzo de El Escorial, en Madrid. Palabras maiores. O epicentro absoluto do imperio. O símbolo máximo do poder histórico, monárquico e eclesiástico en España. Como reacciona un policía ao decatarse de que o asasinato estético dun profesor nun mosteiro galego acaba de escalar nun segundo ata o monumento máis vixiado do país? Pois ese é o momento preciso no que o mundo de Falcó se esnaquiza. Ata ese intre, o seu cerebro de policía de homicidios intentaba encaixar o crime nun contexto puramente regional. Xa sabes, unha disputa académica, quizáis unha lenda galega levada ao extremo por un tolo local. Cousas que podería xestionar a súa comisaría. Claro,
Pero ao ver el Escorial chiscando nese mapa, as dimensións do caso redimensionanse vertixinosamente. O que están a presenciar non é nin de lonxe un asasinato illado. Valdés é só a primeira víctima, ou quizáis o primeiro compás dunha listaxe negra de obxectivos que se leva escribindo en secreto desde hai 300 anos. É arrepiante. Unha maquinación arquitectónica e temporal masiva que desborda cualquiera unidade local de homicidios. A reacción de Falco ante este descubrimento é unha mezcla fascinante de derrota momentánea e pura adrenalina cinematográfica. No medio daquel lugar sagrado e milenario, fronte a un cadáver profanado e sintiendo as dimensións esmagadoras dun complot histórico desas características, as normas e o protocolo deixan de importarlle de súbito. O que fai co filarro? Exacto. Saca un cigarro e acéndeo ali mesmo, no medio do claustro románico. O fume daquel pito mestúrase coa néboa fría e pesada do inverno. É unha imaxe brutal. E justo despois desa pausa casi fatalista, o instinto policial arranca de novo. Dá ordes inmediatas de acordonar todo o mosteiro del Escorial. Exige que se proíba o acceso de calquera turista e prepárase para sair xunto a doutora Castro directamente cara a Madrid. Actuar rápido, polo menos. Sí, pero aquí, a ver, teño que facer de abogado do diaño. Consideremos a audacia incrible que ten o asasino. Deixar gravada na fronte da túa primeira víctima a localización exacta do teu próximo movimento. É un nivel de arrogancia psicopática casi impensable. Estálle dicindo a policía na súa propia cara: aí tedes o enderezo, ide e intentade determe. É unha provocación directa. Totalmente. É simplemente un xogo do gato e o rato para alimentar o seu ego enorme. Ou crees que hai algo máis escuro aquí debaixo? É dicir, o asasino necesita imperativamente que a policía e mentes superiores como a da doutora Castro estén ali presenciando o seu traballo para que esa lauda e a súa obra teñan algún tipo de sentido. Esa segunda opción é a clave para entender a súa psicoloxía. Volvamos ao concepto de arte e liturxia do que falábamos. Unha obra de arte encerrada nun caixón na escuridade sen que ninguén a vexa xamais, pois non cumpre a súa función, verdad? Claro, necesita espectadores. Exacto. E unha lauda, esa condena medieval de tradición, carece de cualquiera poder se se murmura nunha habitación baleira. O seu deseño original na Idade Media exixía ser proclamada públicamente, en voz alta, para que a comunidade enteira fose testemunha da deshonra eterna do traidor. Vaya, entón as coordenadas son unha invitación. Iso é. O asasino non está sendo descuidado deixando eses números na fronte. Está enviando invitacións formais, talladas a lume na pel, para a gran estrea do seu seguinte acto. Non busca esconderse nun burato, busca un público especializado. Necesita que testemuñas coa formación intelectual adecuada, alguén capaz de distinguir unha sutura matemática perfecta ou datar un pergamiño do século XVIII con só miralo, presencien e validen a perfección da súa vinganza histórica. Buf, o que fai que todo sexa infinitamente máis macabro aínda, porque converte as forzas do Estado, aos policías que só intentan facer o seu traballo, e aos forenses en espectadores VIP, fainos cómplices forzosos da súa propia barbarie teatral. Todo isto que estivemos a desgranar deste extracto explora conceptos que resultan profundamente magnéticos cando os lees. Dende logo que sí. E creo sinceramente que gran parte desa atracción provén de como a narrativa subverte por completo a nosa sensación de confort e de normalidade intelectual. Demóstranos como o coñecemento académico profundo, a historia de arte clásica, os arquivos monásticos, cosas que, adoitamos clasificar mentalmente como educativas, un pouco aburridas, quizáis, ou completamente benignas, poden ser retorcidas ata convertirse en instrumentos dun terror tan tangible e físico. Esa é a gran lección subterránea que sacamos desta análise. O libro lémbranos de forma moi brutal que os monumentos históricos, esos inmensos mosteiros de pedra, as catedrais que miramos cara arriba e os arquivos poirentes que a xente visita na fin de semana, non son espazos mortos. Para nada. Non son só atraccións inertes e turísticas que quedaron conxeladas nun pasado idílico. Foron, e no contexto desta historia, seguen sendo uns cofres inmensos que guardan baixo sete chaves os segredos, os odios profundos e as condenas dogmáticas dunha Europa moi escura. É verdade. En ese contexto, certas vinganzas conteñen un rancor con tanta inercia e peso que é quen de sobrevivir aos séculos, agardando un momento para reactivarse con toda a súa violencia pura hoxe en día.
Eu son a primeira que di que xa non volverá pasear polos arcos dunha igrexa antiga nin sentirá o frío húmido dun claustro románico, nin verá un manuscrito selado con cera da mesma maneira xa máis. Esa imaxe visual tan potente da luz halóxena da policía científica reflectíndose sobre a pel de resina amarelada e as pedras oitocentesas quedaseche gravada a lume na mente. É unha imaxe moi difícil de esquecer, sí. Pero bueno, antes de poñerlle o punto final a esta inmersión profunda nos textos de hoxe, quero lanzar unha pequena reflexión. Un pensamento que sai un pouco dos lindes puramente policiais deste asasinato para aterrar na nosa propia realidade histórica, se mo permitides. Ten que ver con ensaxe do pergamiño, supoño, non? Exactamente. O texto relata que o asasino está a arriscar nomes dunha lista confeccionada hai 300 longos anos. E a lauda que atopan ten esa frase tan perturbadora e central: o mapa trázase co calcio dos impíos. O calcio, os osos calcificados dos traidores. Nos lemos iso e tomámolo como unha ameaza poética, unha metáfora do asasino. Claro, unha floritura da linguaxe. Iso é, pero, e se nesa converxencia entre o século XVIII e o noso presente a frase fose completamente literal. Se os osos, a vida e a destrucción física daqueles que foron tachados de impíos e traidores polos poderosos fosen os auténticos bloques de construcción utilizados para trazar fronteiras e levantar estes obeliscos en mosteiros tan maxestuosos. Iso lévanos a unha conclusión moi incómoda para todos nós. É unha perspectiva que dá vertixe, desde logo. Tancas das obras mestras da nosa arquitectura, cantos deses impresionantes monumentos estatais ou lendas fundacionais nas que apoiamos a nosa propia identidade poderían estar literalmente cimentadas sobre os restos físicos e os segredos daquelas persoas que foron silenciadas violentamente pola historia. A historia, adoitamos decir, que sempre a escriben os vencedores. Pero quen ostenta a día de hoxe ese poder na sombra para seguir apuntando co dedo e decidir 300 anos despois quen merece ser perdoado e quen é definitivamente o impío? Unha pregunta moi difícil de responder. Vamos do cheiro químico a conservantes e do frío mineral e asfixiante do mosteiro de Santo Estevo en Galicia ata as impoñentes portas de pedra de El Escorial seguindo os fíos matemáticos dun asasino con alma de inquisidor antigo. Deixamos esa última incómoda cuestión rebotando la cabeza de quen nos escoita hoxe. Grazas por acompañarnos de novo para intentar descifrar o indescifrable, para mergullarnos en medo no lado máis escuro da erudición e para mapear xuntos estas novas xeometrías do terror. Vémonos na próxima análise.